temos un desplazamento de 1,2 km, 1,5 km de ida e outro de volta, que para mover gando é inviable porque perdemos demasiado tempo, demasiados esforzos en mover o gando. A construcción da cidade da cultura, sobre todo o que é o tema da expropiación e todo eso, a mí xa me pillou algo novo. Sí que teño recordo de como era o terreo antes, incluso de as fincas, acordo de ver as vacas ali, os veciños, máis ou menos teño a división mental das fincas e incluso de moitos dos propietarios. Pero a xente máis maior, como foi no abuelo, xente así, foi un golpe moi duro para eles na súa vida, porque eles con moito esforzo pois compraron terreos, vivían deses terreos, e de repente ver que todo eso desaparece por unha construcción, pois é un golpe un pouco moi duro para eles, ver que todo eso, o que foi o seu terreo, o seu labradío, a súa horta, de repente desaparece, e aparte unha expropiación forzosa que ainda é máis doloroso, sobre todo porque foi algo que se levou a cabo de unha forma bastante rápida. Habíamos rumores da construcción da cidade da cultura e de repente esos rumores aos 2 días estaban aí excavadoras e tal xa traballando. Eu recordo que teño do viso, sobre todo nós que somos aquí da parte máis alta, como este era o final do camiño, porque despois era a labradía e tal, era unha zona xa máis tranquila que abaixo. Aquí, é dicir, prácticamente todas as persoas que pasaban eran coñecidos ou familiares ou todo eso. Nos xogábamos aquí tranquilos, vivíamos, é dicir, eu de cativo xogaba aquí con veciños ou tal, era eso, casi non vías unha persona extraña. Que pasou co paso do tempo? Que foi vindo xente nova, xente que comprou casas e a restaurou, xente de outros lugares que foi vindo para aquí, e ademais ca cidade da cultura, co lago que temos aí cerquiña, pois hai un traxego de xente, se perdes esa tranquilidade, moita xente descoñecida, moito paseo de xente, de coches que veñen aquí porque o GPS o trae confundido para esta entrada hacia a cultura, perdes un poquinho esa tranquilidade con respecto ao que era fai 20 anos. A xente que ven na cidade moitas veces non entende que o rural hai vida, hai xente que vive aí de continuo. Isto supoño que será como os pueblos de costa, é moi bonito ir a veranear ali, a pasar tal, pero hai xente que vive aí de continuo, que fai vida aí durante o inverno. O campo é igual, no campo hai vida durante toda a semana, non é só os fines de semana. Hai agricultura, hai ganadería, hai camiños para pasear, hai monte para pasear, pero as fincas teñen propietarios, os labradíos teñen propietarios. Entonces ti deberíase facer un uso razonable e respetuoso deso, non tendo en conta todo eso. O problema da xente é cando ven, parecelle que o campo que é todo o campo, non que é todo deles. Entonces vimos, pisamos todo, deitámonos encima de calquera prado, e sobre todo hai un problema que sacamos os cans nas cidades, ca súa correa, recollemos os seus excrementos, chegamos aquí, ceivámonos e todo para diante. Cal é o problema deses cans? Pois que hai animales sueltos, hai tal, e poden chegar a atacar eses animais. De feito, o outro día, uns cans, hai a un veciño que ten unhas ovellas, incluso chegaron a matar unha. Quen é o responsable? Non se sabe. O can marcha outra vez correndo por donde veo e nadie se fai cargo nin nada. Moitas veces sí que sentimos que estamos esquecidos, pagamos impuestos, digamos, como se vivíramos no centro de Santiago, sin embargo non gozamos dos servicios que eles teñen, tanto en cuanto a recollida de basura, xa non temos a frecuencia que moitas veces deberíamos ter, en canto a limpieza das calles, limpieza de cunetas, limpieza o trator de cruzadora, calquera avería tarda máis en resolverse. Entón, nese aspecto sí que estamos un pouco máis alonxados, esquecidos. Como Santiago é unha cidade tan turística, é como se importara máis o que se vende turístico que non o que estamos un pouco máis hacia o exterior. O viso non ten para onde medrar, ao contrario, o resto das infraestructuras van medrando hacia nós, van nos comendo. Entón, supoño que o grande sempre acaba comendo o pequeno, supoño que serán eles os que se veñen metendo máis en nós, pois empeza a haber chales adosados, xente da fora que ven aquí vivir buscando esa tranquilidade, pero xente que ven vivir traballando na cidade, é dicir, totalmente xa alonxado do mundo rural.
ata agora, non? É dicir, sendo un lugar así un pouco descoñecido, un pouco tranquilo, máis tranquilo, non? O descoñecido implica tranquilidade, implica non ter tanta xente por aquí, poder vivir un pouco como ao marxe da sociedade, non ter o teu lugar de escape. Supoño que eso non é o que vai encamiñando, bueno, é o futuro.
levábamos para a testa para a praza, para vender. E saíamos para dar as comidas. Era para ir vendendo, eu despois repartí, eu sí que repartí leite pelas casas. Eu chegaba a Algaria, eu chegaba a Casa da Troia, eu chegaba a Berbís, bueno, xa as clientes que les tiña. Eu, o cacharriño, veña deixando aquí e ali, pero, bueno, recordo unha época tamén moi bonita, porque te collías unha relación tamén a xente, se te conocía, tipo, dicíanche unha cousa, un pouco parabas tanto minutos a falar. Dezo que tamén subías á cidade todos os días, non estabas tamén aquí sempre metidas, sempre vías un tipo de movimiento. De feito, que fíjate que eu para cada do meu segundo neno, eu repartindo leite, e andaba repartindo leite polas casas hasta o mesmo día que iba a Luza. Repartindo leite o sábado, por a mañá, e o sábado por a tarde, aí. Curioso. Pescadeiro, pero eu non teño costumbre de coller o pescadeiro, nunca se repetiu. Nin o supermercado que ven por aquí, nin eu, como teño coche, a miña disposición, pois eu apetece me digo, pois hoxe quero pescado para hoxe mismo, eu pois por mañá. Vou á plaza, que chego 10 minutinhos, e traigo o que a mí me parece, e vexo fresquiño, vexo xa de cocinar. Cultura, evidentemente,
vou a Fior de Catiuscas. Pero, bueno, outra día tende a largo todo o que hai aquí pola beira da autovía e vou e venho ao mellor camiño unha hora, se podo, sempre. Con un pau e por de lado da cidade da cultura dos casos. Iso todo eran fincas moi grandes, pero aí todo o mundo se cultivaba, entón tiñeselle como un cariño así moi especial e veuse, se che digo, verdad, con un pouco de moita pena ao principio, moita pena, sobre todo as xentes maiores das casas e ver esas fincas que, además que en un principio non se comprendía moito a obra en sí, pois mira, unha residencia para os ancianos, uns colexios, incluso un grupo de viviendas, e víalo a mellor de outra forma, como foi, por exemplo, aí, que foi antes a Cidade de Cultura en Fortiñas, que tamén eran fincas. Bueno, da autopista sí xa foi distinto, porque, bueno, aí xa era para os coches, ampliaron, eso xa é como decimos que ten a construcción, non? Porque hoxe en día as carreteras están faltas, non? E os accesos, pois, moito mellor, eso parecía que, pois, aquí para Aviso, pois, que era ben, de que Aviso estuvo bastante abandonado do que os políticos sempre, porque, bueno, os accesos agora empezaron a poñerlos un pouco grandes e que veu a cidade da cultura eso, pero que iso estuvo sempre estuvo abandonado, os políticos. Nin asfaltaban os camiños, nin reparaban un bache, de feito, hoxe en día non hai ningún indicador que diga, pois, iso, non? Onde está, mira, pois, tiña que estar de todo, pois, a autopista, pois, bueno, as autopistas, pois, bueno, como que lle daba tamén un pouco máis de vida e de mérito a que, bueno, a autopista non é unha carretera para parar, non? Pero, bueno, que xa pasaba, podía xa transitar un tráfico. Eu penso que cada unha situación de universidade está moi ben situado a xente que fique de gusto, non? Pero que non chegará a desaparecer, porque está de maravilla, está moi ben, porque estás vivindo neste ambiente que é rural, estás na cidade, que tes un pé na aldea, tes un pé na cidade. A sorte que teño, penso que a radica onde vivo é iso, é que teño dous mundos xuntos, pero non revoltos, pero moi xuntiños. Pois mira, o que viñera atrás, para as generacións que lle gustaran, que se prepara de todo, habrá que non, pero habrá que así, pois que siga así. Intentando sempre mellorar o que se poida, pero por lo menos que se quede así, que non desaparezca. Sería a minha idea. Se vos interesa o proxecto e vos gusta, pois tamén hai un Instagram onde subo fotos de outros lugares que tamén cumpren con estas características e, bueno, pois nada, se vos apetece seguilo, aquí está. E nada máis. Moitas gracias por atenderme. Moi ben, moitas gracias a ti. E agora temos un tempiño para un tempiño de debate, un tempiño para facer comentarios, preguntas. Vou facer un comentario. Que eu fun de excursión, conocí a aldea porque fun a subir ao Monte Viso desde que escuitei a canción esa. E claro, pasei por ali, eu non sabía que isto existía aí, de feito, logo comentei a meus pais e dixen, joder, un lugar cojonudo para vivir e tal. E iso é o que eu creo que está condenado por eso, porque nunha cidade como Santiago, que é turistificada, que a xente cada vez vive menos nos barrios do centro, que se vai vivir a Bertamiráns ou a Milladoiro ou a sitios así, a xente que queira outra cousa e se vai a vivir para aquí,
pero que traballe na cidade, adiós. E xente que sexamos de aldea e entendamos como funciona eso, vale, pero xente que sexa dunha cidade que lle moleste o que dicen como cheiran nas vacas, ou que se feche con somieres, ou ese tipo de historias que está ahora do Facebook tan de moda na voz de Galicia facendo campaña, está jodido. Pero por outra parte, claro, e logo da plaza tamén, que se está convertindo a plaza, evidentemente xa non poderán vivir deso máis nunca. Pero claro, a verdade é que é o estilo rural que máis futuro ten, porque vas a vivir a Fonsagrada, perdón, xa veña David, pero morres con noxo, non? E aquí, pois, é outra cosa, non? E podería, si cunhas políticas orientadas a facer o, pois non sei, como por exemplo en Allarice, que nos comedores escolares só se meten produtos de proximidade, podría subsistir. O que pasa é que, concretamente, esta eu non lle vexo un futuro moi bo. Bueno, primeiro, pues mira, esa reflexía por traer este proxecto que me parece moi bonito, moi ben feito, pero sobre todo pues, moi suxerente e con moito potencial, e tamén grazas a Lanero por traerlo aquí, non, e compartirlo con nós que non coñecíamos sobre. Eu teña primeiro unha reflexión e despois preguntas sobre o proxecto. A reflexión ven nas entrevistas, cando falamos sobre todo da P9, como estas estructuras da cidade, as cidades, e o seu crecemento é incompatible e afogan a vida das aldeas, pois pensaba nas fotografías de Ana Turbao, de cando se crearon, cando saliu a P9 e esas mesmas mulleres loitando contra os guardias civis, esas fotos tamén das vacas nos pasos subterráneos, etc. A idea non de que por primeira vez a construcción dunha vía de comunicación incomunica, non desestructura o territorio tradicional en prol dun futuro incerto. E as preguntas sobre o proxecto é un pouco, a ver se os podías contar, por que escolles o Viso, non? Se tes algún tipo de vinculación emocional con este territorio periurbano ou non, e despois como foi o proceso das entrevistas, cantas fixeches, se a xente se mostraba receptiva a facelas ou non, se atopaches, xente, vimos a entrevista a un rapaz bastante novo, que ele quería facer a vida rural, pero hai xente, o sea, novas xeracións que non queren facer esta vida rural, o sea, o Viso pode morrer por deixar de querer facer este tipo de vida. Non sei se me estou explicando. Sí. Bueno, era iso, nada, moitas grazas. Moitas grazas a ti. Pois, bueno, respecto de por que escollín o Viso, eu era un lugar que non coñecía, pero claro, cando pois me centrei neste tema e dixen, bueno, pois quero tratar isto, pois comecei a buscar un lugar que se me adecuara ao que eu estaba analizando. E entonces pois cheguei ao Viso, atopei o Viso e vin que era un lugar que estaba afogado por unha morea de estructuras urbanas que se foran creando ao seu redor. Entón dixen, bueno, pois pareceme un lugar que me pode dar moito xogo, que pode dar moito de sí, a nivel visual e a todos os niveis. Entonces, pois claro, comecei a contactar, en primeiro lugar contactei coa asociación de veciños, porque, claro, tiña medo de chegar ali e petar a unha porta, non sei, igual era un pouco. Entonces dixen, bueno, pois vou chamar a asociación de veciños e a ver que lles parece, non? Entón, pois falei co presidente e comentei o proxecto que tiña en mente e, bueno, que lle parecía, e a verdade é que a recepción foi super boa. Implicaronse desde o primeiro momento. Tive unha primeira reunión con un grupo de xente que forma parte da asociación. De feito, a rapaza esta, que non vos ensinei o vídeo, pero, bueno, esta rapaza sí que forma parte da asociación. Na primeira reunión sí que estaba. Entón falei con eles, comentei-lles o proxecto, e a partir de aí, pois, puxeronme en contacto con uns cantos perfis de familias que vivían no Viso en función do que eu lles iba un pouco pedindo. Entón fixen unha primeira toma de contacto con esas persoas, unha
entrevista só gravada con audio, para que me contaran un pouco, pois, para saber un pouco cal era o seu punto de vista, saber como vivían, como se desenvolvían, e logo, pois, de todas esas entrevistas, pois, fixen unha selección de 4 perfis que son estes de aquí. E, bueno, nada, pois, moi ben con eles, moi ben. Só tive un pequeno contratempo, igual, non sei como chamalo, con esta entrevista de aquí, porque, bueno, en principio sí que tiña pensado falar con muller, non con Jesús Vieites, pero, bueno, no momento no que a muller se viu diante da cámara e lle puxen o micro e tal, non me entendera ben, bueno, quedábaseme calada, contestábame como nos sílabos, entón non tiña moito por onde collelo, e díxome el, fago eu. E eu naquele momento, é que non sabía nin como sair dai. Entón dixen, bueno, pois, poña sustento. E así saiu, fixenlle entrevista aí. Pero, bueno, o resto de persoas sí que, bueno, non tiveron problema cando lles puxen a cámara diante e comezamos a falar. Non estaban nerviosos, non super ben, a verdade. E non sei se me preguntaras algo máis. Sí, o de si a xente nova quere seguir con isto, o sea, con este forma de vida. Claro, bueno, hai unha nova remesa de unha nova xeración de nenos pequenos no viso que me parece moi bo. De feito, víase nalgúnas imaxes de aquí, deste vídeo de aí. E, bueno, estes dous perfis, este rapaz, José Antonio, máis Rocío, bueno, son xente nova que teñen aí a súa vida establecida. Claro, no futuro, pois, non sei, quen sabe, pero tamén sí é certo que hai moita xente maior, moitas casas que están deshabitadas, entón, pois, creo que é un pouco complicado. Pero, bueno, hai aí xente nova tamén, así que non sei. Yo voy a hablar en castellano porque todavía no lo veo. Bueno, en México pasa algo muy curioso, que es que la ciudad como que se comió a las zonas urbanas. Entonces, en plan, tú vas caminando por una avenida donde pasan coches, trailers y tal, pero también de repente se para y pasan las vacas, pasan los pastores. Y también a un lado tienes gente que tiene sus hortalizas, ¿no? Al lado de las carreteras y de las supervías. Y allá las vías de comunicación, el problema es que igual, ¿no? O sea, los pueblos que están al lado de las carreteras no se puede acceder a ellos más que por otras vías. O sea, si tú vas por la carretera, ya vas por la carretera y ya está. No puedes pasar por esos pueblos, nada más los ves como igual, así en las aldeas y vas pasando y tal. Pero, bueno, allá el gobierno no hace propiamente nada ni se encarga de eso. No sé si acá también en esto que investigaste te diste cuenta de que si estaba como buscando hacer algo el gobierno local o el gobierno, ¿cómo es acá? El central, el gobierno central, estaba buscando como hacer algo